De segundo lugar, o consello acaba de ser informado da finalización da primeiro informe que a Xunta de Galicia fai na súa historia, o primeiro informe en materia de cambio climático de Galicia. Permite levar a cabo case un centenar de medidas concretas que puxemos en marcha e cun investimento total de 35 millóns de euros. Pese á crise económica, o goberno segue comprometido na loita contra o cambio climático e por eso seguiremos, seguiremos destinando esforzos para, en primer lugar, seguir estudando, monitorizando e protocolizando o cambio climático e anticiparnos a posibles consecuencias sociais e económicas deste fenómeno. En segundo lugar, insistir na reducción de emisións de CO2 para continuar a tendencia decrecente dos últimos anos. E, por último, concienciar a ciudadanía, convencidos de que nesta labor non somos suficientes as administracións, senón que resulta fundamental o compromiso de todos os cidadáns en o que se refire ao compromiso dos galegos e das galegas.